Continuamos en este Vigo Debate aquí en Televigo. Non sei se Xulio quiere ou Origa aportar algo máis de sanidade ou avanzamos. Sí, moi pouquinho. Sí, Perdón, non. Orio, adiante. No, yo solo quiero añadir una cosa, es decir, este trocear la gestión en la sanidad pública española tiene sus pros y sus contras, y esta vez es uno de esos momentos en los que te das cuenta que a lo mejor era más productivo que una sola instancia tuviese la capacidad para resolver. En el caso de la ministra, me da la impresión de que es de las pocas cosas en las que tiene competencia, es decir, arreglar este lío, porque es la única. Los demás está todo transferido, y las administraciones autonómicas, pues hasta el momento han funcionado realmente bien. Hemos tenido una sanidad y seguimos teniendo una sanidad que yo creo que es la envidia de todo el mundo, porque es que a los norteamericanos se les caen las lágrimas pensando en esa sanidad que tiene un país que entra en el estado de Texas. Entonces, yo creo que la ministra tiene que hacer un esfuerzo suplementario para entenderse con los médicos, que por otra parte son sus colegas, y que ella ha estado en muchísimas ocasiones, hace 8 o 9 años, en la calle protestando porque se produjeran mejoras salariales y mejoras en el desarrollo de la profesión médica. Yo no sé si, como dice Serafín, esto sería hacer un estatuto a la medida de los médicos, sería producir una cierta discrepancia con el resto, pero es verdad lo que dice Teruca, que los médicos son una cosa y el personal sanitario son otro, dentro de que todos son buenísimos. Entonces, algo hay que hacer para desarrollar y solventar este problema. Algo hay que hacer. No lo voy a hacer yo, lo tiene que hacer la ministra, que es la única que tiene capacidad para hacerlo. A ver, Xulio. Vamos a ver, evidentemente, a ministra seguro que estuvo en moitísimas manifestacións da sanidade, pero seguro que nunca para pedir un estatuto propio para os médicos, porque eso vai en contra ao plantexamento de clase que ten normalmente a esquerda a hora de apoiar os sindicatos. De seguro. Eu creo que o sistema sanitario que temos en España é un exemplo para todo o mundo gracias a eso, precisamente a que é un modelo en toda España donde hai particularidades concretas que atinxen as comunidades autónomas e que son responsabilidade das comunidades autónomas, pero o marco xeral, romper ese marco xeral sería unha grave irresponsabilidade na miña opinión. Pues hai que buscar outra vía. Na miña opinión, porque ademais non é unha cousa que decida a ministra, porque se a ministra negociara a parte cos sindicatos médicos e lle dera un estatuto propio aos médicos, tería a todos os demais coas sindicatos CIGA, Comisión Obreiras, UGT, etc., SATSE de enfermería, etc., en contra, dicindo que non, que están en contra, porque incluso teñen amenazado con facer unha folga o resto dos sindicatos si é que se dá un estatuto propio para os médicos. Sí. É dicir, que o tema é peliagudo, complexo, enormemente difícil, que eu digo que se os médicos non se replantexan esa situación que, en certo modo, ten cousas que son de razón, como o tema da xubilación, ten que contar as horas de guardia, etc., cousas concretas, pero é que moitas xa se conqueriron. As guardias xa non son de 24, son de 17, negociado na mesa central. A xornada laboral é de 35 horas, igual que na administración, o das oposicións, etc. Hai enormes avances, por eso teñen que ser conscientes de que esos avances non van á práctica se non se chega a un acordo que non pode ser o estatuto propio, porque habería un problema dentro do resto dos sectores sanitarios e incluso dentro dos propios médicos, que moitos deles non están de acordo, porque xa dixemos que incluso levan as negociacións médicos representando a sindicatos como Comisión Obreiras e UGT. Eu comprendo que Teruca quera distinguir e quera decir que non é responsabilidade da comunidade autónoma. Eu vou a decir dúas cousas que atinxen aos cidadáns de aquí, os que imos ao centro de saúde de Coruxo, de Ribera Atienza, do que sexa. Aí está o tema. Cantos pacientes, cantos doentes atenden por xornada? É unha responsabilidade da Xunta de Galicia, por eso están en folga no sector primario, por eso están en folga
nos centros de saúde en primaria, porque queren ter un límite de 30. É unha responsabilidade da Xunta de Galicia. Eso, evidentemente, vai requerir máis persoal, contratar máis persoal, organizar mellor os centros de saúde. Eso, contratar e organizar mellor os centros de saúde, é responsabilidade da Xunta de Galicia. Da Xunta de Galicia, Xulio, exclusivamente. sabes As listas de espera no fundamental, que salvo concretamente polo tema... en persoal médico non se pode contratar máis porque non hai médicos no pero paro, que- porque pediúselle por activa e por Aí é pasiva onde está unha das razóns, o Ministerio aí que está unha das aumente as razóns pola que plazas teñen MIR a e sartén non pola mango aceptan. reivindicando os E non médicos, porque eu aceptan. me replantexaría se non terían que estudiar que o que este un número pechado de médicos que se poden formar lles dá o privilexio a hora de mobilizar, que supón que evidentemente como non hai médicos, teñen unha forza impresionante. Eu lle pido que usen esa forza en función e interés dos cidadáns, non dun estatuto propio dos médicos, Bueno, eso sino nunha pedímolo mellor todos. saúde. Pedímolo todos. Porque Todos somos pacientes. é que, Claro, é que todos están somos. utilizando un privilexio de ser poucos que está dañando enormemente a sanidade global, está aumentando as listas de espera, está quitándolle, entre comillas, responsabilidade aos xestores directos culpables desas listas de espera, sinxelamente por algo que é moi... conste que o respeto aos médicos e o papel fundamental que teñen na sanidade é o primeiro que hai que poñer en riba da Pero, mesa. Xulio, por que non lle pides ao teu goberno que abra as plazas MIR, que forme máis especialistas para rematar con esta situación de estou totalmente de de acordo escasez? con reivindicación que está en riba da mesa. Eu estou É unha totalmente de acordo reivindicación con e en ese ¿Cuántos sentido anos levamos con e esta reivindicación? en ese sentido sí que hai razón. Decir que aí tal. Aí o que teñen é que renunciar a ter un estatuto propio. No momento que renuncien a ter un estatuto propio, todas as demais organizacións sindicais e o que é a mesa de negociación global vai a estar de acordo e como non, vai a defender aos médicos por riba de todo. Por riba de todo, de todos eses problemas que eles están reivindicando, porque antes de que saliran os médicos, xa saliron os enfermeiros reivindicando eso, e xa saliu outro personal, e xa saliron os cidadáns, que eran conscientes da situación que estaba pasando a xente pola sanidade. A ver, eu Técnicos de rayos, os Sí, tal, eu que cada concordo sector con vos que fai un efectivamente problema enorme. a figura de un médico en folga é unha figura moi importante porque non é o mesmo, o sea, non é por estamento superior en titulación, o sea, exemplo, Estelantis, estamento superior, inxenieros, se se poñen en folga non cortan a produción. En sanidade, o estamento superior, os médicos, se se poñen en folga, sí que cortan a produción. E as enfermeiras e os técnicos de rayos. Non. Sí, Fundamentalmente os médicos. Os médicos rompen Sin dúbida. totalmente a produción. E as listas de espera pasa Por o que eso pasa, utilizan ese privilexio, E quen o sufre, que na miña opinión- os doentes, evidentemente. Por eso urse tanto que se senten a negociar, todos, se senten a negociar, e que, por unha vez, se rompa esta folga, que os cidadáns non o poden soportar. ¿Quieres apuntar algo, Río? No, simplemente decir que cuando a uno le nombran, es decir, a nadie se le ocurriría nombrar ministro de Sanidad a mí, por ejemplo, es que sería un disparate. Pois serías un ministro fantástico. No lo creo y no lo quiero Porque decir. xa pasache polo sistema e sabes das carencias Sí, pero evidentemente cuando a uno le hacen ministro de una cosa, pues tiene que desarrollar un trabajo consistente en agilizar y gestionar el sector en el que le corresponde. En el caso de la ministra es que no tienen que hacer nada más que eso, porque el resto está todo transferido y estaba funcionando bastante bien, con lo cual, hombre, yo no digo que tenga la responsabilidad máxima, bueno, sí la tiene, lo que digo, no tiene la culpa, pero sí tiene que desarrollar alguna estrategia, cualquiera, para que esta situación se estabilice, porque no podemos seguir así, es decir, un sistema sanitario como el español, que es ejemplo en todo el mundo, está sufriendo un deterioro como consecuencia de una situación de conflicto que se ha generalizado y, por tanto, sí, hay que resolverla de una forma ou de outra. E o que dedicamos en Galicia o 42% do noso orzamento.
Case a mitade do orzamento de Galicia vai para a sanidade. Temos que ser conscientes deso. O sea, é que non hai posibilidade de crecemento, porque senón teríamos as carreteras como temos a A52 chea de fochancas, non teríamos inversión nin para a educación, nin para a política social, nin para nada. Que as organizacións sindicais da sanidade critiquen que os orzamentos da Xunta son insuficientes e es máis de lo mismo. Me parece raro, decir, claro, eu non estou aí, pero leo que eles transmiten, e o transmiten ademais todos no consunto, non é a CIGA, non vaya a ser que alguén pense que os de educación dicen a o CIGA mesmo. é o único sindicato. Os de educación dicen o mesmo. E política social tamén. Sí. Pero claro, eso es como cuando un director de periódicos le dicen, ¿cuántas personas necesitas para hacer un periódico? Pues 47. Y si te doy 52, pues mucho mejor. Y si te doy 77, pues mejor todavía, claro. Bueno, deixamos este asunto porque es que estamos na recta final e quería tratar tamén outro tema de actualidade aquí na nosa cidade, que a sedes do Mundial. Xa sabedes que hai 2 días anunciaba a Coruña a súa renuncia e, polo tanto, todo apunta que estamos Valencia e Vigo a expectativa, xa que eran 2, que deberíamos ocupar esas 2, as 2 que caeron xa do proceso, e pode caer algunha máis. Se pedía dende aquí, dende o Concello, que aproveitando que está a FIFA, os emisarios facendo inspeccións, que xa viñeran a Vigo. Parece ser que a Federación Española de Fútbol di que non, que eso se faría máis adiante. Xulio, o tema da sede do Mundial, que este é un conflito que tamén xa dentro de pouco ten que haber fumata branca para un lado ou para outro. Isto sí que é escandaloso. Aquí sí que non hai, non debería haber división de opinións, aínda que de seguro hai, non? Que a cousa está tan clara, tan clariña que non cabe na cabeza, non? Todos sabemos a historia de María Mato, que se reúne nunha cafetería con 2 personas que logo din que son o comité que decide as cidades que se van a propoñer por parte da Real Federación a FIFA. Se reúne con 2 persoas do comité técnico que logo din que non están nesa reunión, e nesa reunión modifica as clasificacións de xeito que San Sebastián pasa por riba de Vigo, co cal San Sebastián entra nas 11 primeiras cidades e Vigo non. Eso resolve ela despois dunha chamadiña por correo do señor Louzán. Está clarísimo. O señor Louzán que non parara de falar de que Vigo non reunía condicións, polo visto Coruña tiña todas as condicións, todas, como xa vimos, non? O caso é que teríamos que estar xa nas 11 primeiras cidades. Non estamos. Bueno, por esas trapalladas que todo o mundo sabe, incluso periódicos voceiros da dereita como o Mundo, foron os que resaltaron esa tremenda anomalía que se pode chamar corrupción perfectamente, na que está implicado o señor Louzán, obviamente, non? Está ben, non estamos nas 11 primeiras cidades. Dimite Málaga, como somos a seguinte, tería que ser automáticamente Vigo a que entrara, porque ademais reunía as condicións. Non pode ser, tal, non sei que. Estaba o tema de Valencia, porque tamén Valencia podería, cambiaron as condicións de cando se presentou inicialmente, eran 2 cidades. Nada, en Vigo non entra tampouco. Por que non? Porque lle dá ao señor presidente agora da Federación non facelo. Cabe preguntarse, por qué? Por que este señor fai eso? Por que se opón a algo que din os números, que din todos os plantexamentos técnicos e que din a realidade, porque aí está o campo modificándose, aí ten o proxecto para 42.000 espectadores, reúne todas as condicións. Por que se opón? Evidentemente ten que ver co tema político. O señor Louzán deixou de ser presidente da Diputación porque Abel Caballero tuvo os resultados electorales que lle quitaron a presidencia da Diputación. Punto e pelota. E o señor Louzán e o señor Rueda, amigos de toda a vida en Pontevedra, os xefes do Partido Popular en Pontevedra, durante toda unha longa vida, pois non poden permitir que Vigo, co seu alcalde Abel Caballero, pois teña un mundial. É a única razón que hai polo medio. Non hai outra, é que non se pode encontrar outra. Eu entendo que agora os técnicos, a pesar de que o pediu o alcalde, non veñan neste viaxe, aínda que tiveran a xenda e puderan facelo. O entendo, pero o que non entendo é que a Real Federación non resolva inmediatamente, pois Vigo e Valencia
e inmediatamente o mande a FIFA. E o que xa me toma, xa me cabrea enormemente é que a presidenta do Partido Popular de Vigo, vicepresidenta da Diputación, pois pretenda chamarnos tontos aos vigueses e meterse co alcalde dicindo que o alcalde non fai os deberes, que xa tiña que ter negociado coa FIFA, que xa tiña que ter resolto o tema de que Vigo entrara negociando directamente ca FIFA, cando todo o mundo sabe que a FIFA aí non pinta nada, que ten que mandar as propostas de cidades é a Real Federación o señor Louzán. E nos toma por parvos, Deixamos aquí. É o señor Louzán o que está impedindo que Vigo resolva con tempo suficiente e que se poda decidir cal é a financiación que é no fondo o que non lle gusta ao señor Rueda, que teña que colaborar coa financiación por primeira vez na súa vida para mellorar o campo de Balaidos. Peruca. Bueno, a ver, é que eu vou a tratar de huir un pouco do sectarismo político. Aquí... Realidade. Non, a realidade é que ti desvías totalmente a realidade, Xulio, perdoa. Totalmente. Para empezar, o culpable é Louzán, cando a señora Tato, se reúne, cae Vigo, o responsable é o señor Louzán, cando o presidente de a Real Federación Española de Fútbol non era o señor Louzán, era o señor Rubiales. O señor Rubiales, que creo non ter que recordar que o Partido Socialista decía Rubiales é un golfo, pero é o noso golfo. O sea, miraban para outro lado. Despois deixaron no cair, claro. Pero isto foi... Quenes foron os responsables? O señor Rubiales e o señor Rocha. Porque a proposta de 11 sedes que enviou a Real Federación de Fútbol a FIFA foi no mes de novembro. O señor Louzán é presidente da Federación desde o mes de decembre. Non ten ningunha culpabilidade desto. E agora, aínda por riba, é o señor Louzán o que ten que resolver isto. Pero todos sabemos como é este tema. Este tema é proposta da Real Federación a FIFA e a FIFA decide. Pode anular, pode ampliar, pode facer o que queira. Non hai posibilidade de unha segunda proposta. Eso queda anulado. O sea, agora todo está en mans da FIFA. Entón, é a donde nos temos que dirixir. O señor Louzán xa fixo declaracións no sentido de que lle gustaría que poderan estar Valencia e Vigo dentro e que fixo a solicitud a FIFA, pero que non depende para nada de la decisión. A decisión están en mans da FIFA. Entón, agora o que temos é que negociar, non presionar, negociar coa FIFA, o que todos desexamos, é que Vigo sexa sede do Mundial no 2030. O alcalde de Vigo dice o alcalde de Vigo leva un ano enredando, bronca tras bronca. O único que fai é enviar mensaxes enlatados á prensa, sempre confrontando. Esa non é a política. Dixo que iba a vir de Madrid, iba a ir á Real Federación e iba a vir de Madrid con todos os papéis debaixo do brazo. Viu de baleiro, non truxo nada, absolutamente nada. Estas inserencias que fai o alcalde en prensa, sempre en prensa, o único que fan é pois nada, enardecer as masas, que é o que pretende. El realmente non ten ningún desexo de que o Mundial veña no 2030 para Vigo, porque xa o seu tenente de alcalde dixo naquela ocasión, que eu o teño grabado a fogo, que Vigo acolla o Mundial de Fútbol no 2030 é un marrón para a cidade. Eso foi o que dixo o primeiro teniente de alcalde, que foi o que mandou o alcalde a negociar. O sea que xa sabemos cal é a súa actitude. A presidenta do Partido Popular, Luisa Sánchez, claro que xa presentou unha moción, e claro que quere que veña para aquí o Mundial. De feito, vicepresidenta da Diputación, a Diputación é o organismo que está financiando a grada de gol neste momento. Grada precisa para que se xogue o Mundial. Que ocorre coa grada de tribuna? Grada, como ben sabedes, reformada anteriormente, e que, dende logo,
É bastante triste, é unha auténtica mágoa que teñamos que reformala porque non se fixo en condicións e como pedía o Celta no seu día. Que pide Luísa Sánchez? Que piden os organismos? Os organismos o que piden é preséntenos o proxecto, porque non existe proxecto. Non se presentou, salvo unha foto do alcalde de Vigo frente á grada, non se presentou nada. Ahora resulta que hai que modificar uns colectores. Tampouco hai proxecto. Tanto non hai proxecto, nin hai presuposto, como que dixo que, bueno, un abanico de un 60%, unha horquilla dun 60% no que vai a costar. Termina, por favor. O Partido Popular quere que o Mundial veña para Vigo e quere que a financiación sexa a partes iguales, a partes iguales. Concello de Vigo, porque é un estadio municipal. Diputación de Pontevedra, que xa o está facendo. Xunta de Galicia, que manifestou a súa vontade de axudar na medida orzamentaria que poida. E Goberno de España, que é o único que deu a espalda. O Goberno de España ten que aportar. Nada, tranquila. Así, descansas e falas Serafín. O rexeita, Sí, eu creo que, bueno, a isto chegamos a un momento, eu creo que o pasado, bueno, tedes toda razón, eu creo que ningún das dúas partes quería que o Mundial viñera para Vigo, eu creo que non, nin Louzán, nin o Concello de Vigo non se estaba, eu creo que ni se pensaba. Outra cuestión é que logo, o paso do tempo, bueno, pois parece que eso ilusionou, o tema do Celta está ilusionando tamén, aí o tema da afición, e eso políticamente, bueno, pois vende, lóxicamente, a todos nos gustaría que se xogaran aquí partidos do Mundial, bueno, sobre todo pola festa que eso implica, non? Pero claro, detrás desa festa hai que ver tamén o lado económico, que eu creo que é importante, e a inversión que hai que facer e saber se eso vai a ter retorno, non? Que creo que son cousas que tamén temos que poñer en riba da mesa, que hubo outros campos que o fixeron, como foi o tema do Málaga, ou como foi o tema do Deportivo, que fixeron unha comisión no Concello e decidiron si reparar o tema, o recondicionar o tema do estadio de Riazor, pero quedar fora do Mundial porque entendían que un gasto que en este momento era innecesario para eles. Bueno, a nós que se hubieran retirado sí que nos pon en unha situación de saída en este momento importante para poder atraer o tema do Mundial aquí, non? E deses dous partidos. Hai que darse conta que económicamente, aínda que se está falando de 75 millóns, como sabemos tamén como foi o orzamento no 2017 e como rematou, digo, das últimas gradas, sabemos que ao final esa grada, que vai a ser unha grada nova, que se vai a tirar por completo, eso seguramente vai a ir arriba dos 100 millóns de euros. Claro. Cando falan de 75 vai a ir máis, porque en principio o retranqueo que se vai a meter tamén a parte no lado de tribuna, que vai a ser tirada toda en total para arriba, bueno, pois vai ter un retranqueo de 30 metros, o cal tamén se vai a cargar o que é toda a zona que se acaba de humanizar recentemente, que acaban de inaugurar fai poucos meses, non? Decir, ou 3 semanas. Decir que todo eso vai a ser unha gran inversión. Eu creo que hai que ver, e eso hai que estudialo. Eu son dos que digo que ten que haber transparencia, que de momento non hai. Eu creo que en un evento e unha inversión destas características, eu creo que tiñamos que estar de acordo, decir, polo menos o que son os gobernantes que están neste momento nas institucións teñen que ter pleno conocemento do que se vai a invertir, porque hai que recordarlle a algúns políticos de turno que funcionan por aí, só lo que queran. Ahora como sale el Trump por aí, salen todos copian, ¿no? Porque parece que eso dá votos, non? Los locos dá votos. Decir, hai que decirlle co diñeiro dos contribuintes, que non, eles non o quitan de seu bolsillo, porque a min, se viñera un alcalde ou viñera un presidente que dixera aquí tú eu... Rematas a fin que estamos fora de tempo. Non, pero digo que eu creo que tamén hai que ver eso, non? E eu creo que hai que ser conscientes de si ese gasto vai a ser rentable ou non. E logo hai unha cuestión que a mí me gustaría, non, é nada,
que me gustaría que me aclararan, decir, si en este momento temos problemas porque estamos reparando a grada de gol, que vai a estar reparada definitivamente en febreiro do 2027, si pode que a mellor se retrasa, logo hai que tirar toda a grada de tribuna, co cal, durante un tempo, donde se vai a meter a toda a xente de tribunas? É que me gustaría saber como vai a ser realmente esa obra, porque haberá que ubicar, co cal eu non sei se chegaremos a tempo. Si chegamos, dende logo eu estou encantado, e se hai diñeiro para facelo, pois tamén encantado, pero eu tamén creo que hai cousas moi necesarias. En un momento moi difícil no que estamos vivindo en este momento, todo o mundo, de inseguridade, que ao mellor gastar o diñeiro aí, pois non é tan rentable. Me queda muy poquito por añadir. Sí, y estamos ya fuera de tiempo. Yo creo que Serafín tiene razón en muchas partes. Me parece que es una opinión muy ponderada. Hay dos cosas que ha dicho y que ha destacado, y es verdad. Yo creo que ninguno de los dos bandos tenía deseos de que el Mundial se viniera a Vigo. Un nego a mayor, tú niegas la mayor, ya me lo imagino, es verdad, pero esto es verdad que el Celta ha sido un agente dinamizador de la ciudad y del fútbol, y el Celta sospecho que es de las pocas cosas en las que Abel Caballero no tiene mano ancha, es decir, es difícil penetrar en el Celta porque no lo tiene fácil. Por tanto, yo creo que hay una cierta percepción de que las cosas no van a llegar a tiempo. Yo creo que el proyecto de Balaidos no está maduro, y yo ojalá viniera el Campeonato del Mundo de Fútbol a Vigo, porque ya lo hubo, pero también es verdad que Serafín tiene mucha razón. Es decir, hay que determinar y hay que ponderar si eso es económicamente rentable, y si no, hay muchas cosas en la ciudad y en el entorno que probablemente necesitan más dinero que el que se pueda invertir en un campeonato del mundo de fútbol. Marci, dame medio segundo porque a todos non me permitiu rematar a miña Me intervención. va a tirar das orellas a mí. No, pero non la imaginábamos. Sí, a ver. Solo medio segundo. Era o que iba a rematar eu a miña intervención. E, ademais, concordo con Serafín nunha cousa. Isto de A Coruña era a historia dunha morte anunciada, verdad que sí? Todos víamos que A Coruña non chegaba. Pero se algo fixo ben A Coruña, e temos que copialo, é que fixo unha comisión para o seguimento do Mundial 2030 na que participaban todos os grupos con representación política no Concello da Coruña. Vale. Eso é o que temos que En facer. 10 segundos remato con... Pero 10 segundos, é que non te podes ser máis. Decir que o fácil para as organizacións políticas é poñerlle unha vela a Deus e outro ao diablo. Eso é o que está a facer o Bloque, con esa posición aparentemente moi ponderada, de decir que sí, pero que non, que hai que estudialo, que non sei que, ou se está polo Mundial porque as condicións económicas e de financiación as hai nesta cidade, incluso coa alcaldía, co Concello exclusivamente, as hai as condicións para facelo, co cal ou se está a favor de facer o Mundial en Vigo ou non se está. O demais pode parecer unha posición moi ponderada, moi razonable, pero esa sí que é estar en desacordo co Mundial de fútbol. Que o poñan en riba da mesa. Que non estuvo o Concello dende o primeiro momento. En máxima hora, cando hai unha lista de xente que obviamente non serían futuros socios todos, pero unha lista de xente que tenta entrar e ir aos partidos de Balaídos que chega aos 40.000 persoas en Vigo. Unha lista de xente, non para facer... Parade. No, que estamos fora de tempo. Se acabou que, mira, xa está aí a despedida. Serafín, Xulio, Teruca, Orío, un placer como sempre. Ata a próxima. Grazas aos 4. A vindeira semana máis Vigo a Debate aquí en Televigo. Adeus.